do pleno Concello de Outes correspondente ao mes de setembro e comezamos benvidos e benvidas a todos e comezamos co primeiro punto do orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Que se ten algo a decir? Non, popular, delegar, que son... Non, bueno, pois votos a favor, apróbase por unanimidade. Segundo punto, da acción de contas da resolución da alcaldía, se ten a información ao seu dispor. Terceiro punto, expediente 407/2019, fecha de liquidación do orzamento, que en realidade é a aprobación da conta xeral. Bueno, simplemente estamos dando conta, ou estaríamos con esta proposta aprobando a conta xeral de 2018, que se foi convenientemente informada favorablemente por unanimidade na Comisión Especial de Contas celebrada en xuño, 17 de xullo, pasado, 2019. Como non sabes, a conta xeral un pouco reflicte a situación económica financiera contable do Concello, neste caso 31 de 12 de 2018. A información a tiveron e teñen ao seu dispor, dar algún dato básico, como por exemplo o resultado neto do exercicio, que foi un superávit de algo máis de 1.600.000 euros, e contábamos aquela altura con algo máis de 4.500.000 euros en efectivo nas distintas entidades bancarias. Non sei se ten algo que dicir ao respecto. Non, neste punto non temos nada que dicir, excepto agradecerlle aos traballadores do Concello que participaron na xestión deste expediente polo esforzo realizado para ter a conta xeral 2018 en tempo e forma, porque vai temos a votar a favor deste punto. Señor delegado. Partido Socialista? Non tengo nada. Moi ben, bueno, pois votos a favor da aprobación da conta xeral do 2018, votase ou apróbase por unanimidade. Cuarto punto, recoñecemento extrajudicial de créditos. Bueno, como xa ven acontecendo nos distintos plenos, trátase de facturas que, como ben saben, bueno, pois debido a un distinto frecuencia, digamos, ou cando son presentadas non poden ser convenientemente conformadas e xestionadas no exercicio correspondente. Estas son facturas que corresponden a servizos prestados no ano anterior, en 2018, dúas concretamente unha de Naturgy Iberia e outra de comercializadora reguladora Gas and Power S.A., que son a mesma compañía, digo, Fenosa, actualmente Naturgy. Dúas facturas, unha por 15.678 por 10.248. Había crédito no seu momento, non se puderon tramitar, correspondese ao último trimestre de 2018 e, por tanto, é necesario aprobar os expedientes de reconhecimento extrajudicial de crédito por valor de estas cantidades. E outra factura máis de 14.000 euros, desculpe. Non hai moito máis que dicir. Representantes do Partido Popular? Non, evidentemente son facturas que son correspondentes a servizos ou suministros que foron efectuados e, evidentemente, teñen que ser abonados. Entón, non temos nada que decir ao respecto, lo tenemos a favor. Delegado? Estamos ocupadas. Nós xa comentamos no último pleno que falamos sobre o reconhecimento especial de contas, que as facturas hai que pagadas. Vamos a votar a favor. Moi ben, bueno, pois entón, votos a favor deste reconhecimento extrajudicial de crédito. Apróbase por unanimidade. Ben, o quinto punto é de novo, o título non é o máis acaído, problemas de como o programa interpreta ou como
fai automáticamente as convocatorias, aí pon a elaboración e a aprobación do orzamento, en realidade é a modificación das bases de execución. E vou referir casi comenzando a algo das cousas que comentou, unha cousa que comentou o concelleiro socialista no pleno anterior. Efectivamente, moitas veces o linguaxe técnica nos impide comprender ben que hai detrás. Pásanos a todos, pásanos a todos. A mí o primeiro. Do que se trata aquí, para tratar de resumilo a ver se son capaz. Básicamente temos que modificar as bases de execución do orzamento 2019 para, no seu momento, ampliar un crédito, ampliar unha partida, en definitiva, para poder atender ao gasto que significa, o que vai significar, presumiblemente, actuar subsidiariamente no derribo do tanatorio de Vistalegre. Eso é do que se trata. É dicir, o Concello, despois de que remitirlle e instar ao propietario ao derribo para cumprir unha orde judicial do Tribunal Supremo, certificou que non se derribou e, por tanto, ten que actuar subsidiariamente de forma obligatoria. Eso implica que ten que dispor por recursos suficientes para facelo, recursos económicos suficientes para facelo. En paralelo, inicia un proceso de liquidación, é dicir, de solicitar os cartos ao propietario para, efectivamente, na que non se executemos subsidiariamente, cobrarle o que nos vai a costar, pero temos que modificar o crédito, temos que crear o crédito. Este é o primeiro paso, ¿no? Modificación das bases de execución para posteriormente ampliar o crédito. Entón, ten a palabra a representante da portavoz do Partido Popular. Gracias. Pois entendemos que esta modificación das bases do orzamento é técnicamente necesaria para poder afrontar un eventual gasto da execución forzosa de actos administrativos por medio de execución subsidiaria. Entón, estamos de acordo na modificación desas bases e votaremos a favor. Moi ben. Representantes do BNG. Nós tamén votamos a favor, porque é algo que hai que executar. Moi ben, representante do Partido Socialista. O Partido Socialista, como non dispón de suficiente información, vai xa este. Bueno, información en calquer caso, se usted necesita máis información, ten ao seu dispor ou faga a petición sobre este tema. Procedemos a votar, entón, votos a favor da modificación das bases de execución do orzamento 2019. Abstencións. Apróbase por votos a favor do compromiso PP, DNG e coa abstención do Partido Socialista. Vale. Bueno. Seguinte punto é a proposta de alcaldía para fixar os días festivos do ano 2020. Ben, seguindo a tradición, como sabemos, a veces fai dereito, decidimos propoñer o mércoles de Cinza do Entroido como festivo, 26 de febreiro neste caso, cada mércoles, evidentemente, e o martes 29 de setembro, o festivo que é San Campio, como ben saben, que se este ano non foi festivo, foi porque cadra en domingo, pero ven sendo o día festivo do Concello dende hai moitos anos. Señor Partido Popular... Sí, parecenos ben que se propoñen estas datas que son tradicionalmente moi significativas para todo o Concello. Parecenos ben. Votaremos a favor. BNG, Partido Socialista. Estamos de acordo. Bueno, pois procedemos a votar. Todos a favor. Vai rápido. Apróbase por unanimidade. Ben. Punto número 7. Ben, o punto número 7 fai referencia á aprobación do plan normativo. Tamén, para poñernos en facer unha composición de lugar,
aprobar o plan normativo é preceptivo para poder modificar calquer tipo de regulamento de ordenanza do Concello. Habitualmente o plan normativo se aproba a principios de ano. Este ano tamén concorreron circunstancias particulares, posto que houve eleccións, hai un novo executivo, o novo executivo ten evidentemente uns plans determinados que implican modificacións de normativa, de ordenanzas e de regulamentos do Concello. Cales son eses cambios ou cales son as normativas que pretendemos modificar? Aquí quero sinalar que aínda non se vai aprobar ou non se está aprobando con este punto a modificación da normativa correspondente. Simplemente se está aprobando o plan que indica que é o que se vai a modificar, para que nos entendamos. Entón, nós o que pretendemos modificar ao longo deste ano para poder para que entre en vigencia a nova normativa a primeiros do ano que ven son, por unha banda, mellor dito, máis que modificar en primeiro lugar, crear un regulamento para os servizos de conciliación, crear unha ordenanza para os servizos de conciliación, ordenanza, digamos, fiscal, modificar o regulamento que afecta ao punto de atención á infancia, crear unha ordenanza para os servizos ofrecidos polo punto de atención á infancia e, finalmente, modificar a ordenanza fiscal reguladora do IFIO, do Imposto sobre Construccións, Instalacións e Obras. Repito, tanto os distintos regulamentos que acabo de nomear como as distintas ordenanzas que acabo de nomear, cando se faga a proposta de modificación, virá a pleno. E, por tanto, poderase estudar, poderase valorar por parte de todos os grupos. Aquí simplemente imos aprobar o plan normativo, que é o que indica que nós procederemos ao longo deste ano, esta é a nosa intención, a modificar estas 4, modificar ou crear estes 5, neste caso, regulamentos ou ordenanzas fiscais. Non sei se o Partido Popular ten algo que comentar. Non nos imos a opoñer á aprobación deste plan normativo, sempre de xuicio de que, cando coñezamos os pormenores das modificacións que se pretenden facer nas ordenanzas e máis nos reglamentos, será ese momento pois faremos valer a nosa postura ao respecto dos cambios que se fagan, pero a aprobación do plan normativo imos a votar a favor. Venerá? Non, un poquinho o mesmo. Nos, obviamente, imos apoiar que se proceda co plan normativo. Cando cheguen as datos concretos, faremos valer tamén a nosa posición. Partido Socialista? Estamos de acordo co plan, sobre todo, porque como aprobamos o tema da conciliación, o tema do punto de atención á infancia, o plan estamos totalmente de acordo. Moi ben, simplemente comentar que a nosa intención era incluir máis normativas, que temos a intención tamén de, por lo menos a idea de modificar, non? Porque a modificación de normativas de ordenanzas é un traballo arduo, complicado, e os recursos técnicos que temos son limitados, por tanto, decidimos que estas eran as máis pretas. Bueno, pues, votos a favor do plan normativo, da aprobación do plan normativo. Bueno, apróbase por unanimidade. Ben, con isto remata a parte resolutiva e iniciase a actividade de control. Temos unha serie de mocións. Antes de nada, preguntar se hai algún tipo de moción presentada por urxencia, moción de urxencia. Teñen vostedes unha moción de urxencia. Bueno, simplemente para que quede claro, non? Que a secretaria me poderá decir. Como se trata de moción de urxencia, que vostedes non presentaron, unha moción que non presentaron no seu momento, primeiro, que hai que decidir é a urxencia desta moción. Se esta moción realmente non puido ser presentada noutro momento e ten que ser discutida hoxe mesmo, non? Primeiro votarase a urxencia para posteriormente, en caso de que a urxencia sexa votada favorablemente, debatirse os contidos.
Entón, vostedes nos comentarán por a urxencia desta moción. A urxencia, no sentido por que non puido ser presentada a semana pasada ou por que non pode ser debatida no vindeiro pleno. Ben, nós tiñemos outras opcións que si vamos a meter en tempo, pero decidimos en último momento non metelas por a sencilla razón de non alongar máis este pleno e meter esta con carácter de urxencia. A urxencia desta moción vai sobre os proxectos dos parques eólicos que están previstos instalarse no noso concello, co fin de que o goberno actual deixe clara cal é a súa postura respecto a estes proxectos. E por que con carácter de urxencia? Pois que pensamos, dende o BNG, que é prioritario tratar este tema e que ten a importancia e relevancia suficiente e necesaria, e creo que tuvo usted tamén o tempo necesario e fomos o suficientemente prudentes e pacientes esperando a que tomara as accións necesarias para decidir como enfocaba o seu posicionamento. Somos conscientes de que nas charlas veciñais informativas que fai nas parroquias onde van ubicados algúns dos parques, usted oferta unha asesoría xurídica, pero a mércoles da semana pasada algúns dos veciños desas parroquias achegáronse aquí ao Concello preguntando pola asesoría xurídica que vostede anunciou, o que recibiron como resposta é que non sabían nada, que non tiñan coñecemento e por non ter non tiñan nin os planos dos proxectos. E mentras, os representantes das empresas, señor González, están traballando e xogámonos moito. Isto non é un tema banal, é o futuro de moitísimas aldeas, é o futuro do Concello de Outes. Estamos a falar de proxectos eólicos como o de Baladares, donde se sitúan os viraventos a 500 metros das vivendas, donde están afectados manantiais, donde están afectados riqueza patrimonial. Estamos a falar de outros proxectos eólicos como o de Banzas, donde van a 850 metros das casas, donde se leva por diante unha riqueza arqueolóxica e paisaxística moi importante e ao mesmo tempo o futuro en turismo que poda ter este concello. Creemos que tuvo usted o tempo necesario e suficiente para estudiar polo miúdo cada un dos proxectos. Nós non nos opoñemos aos parques eólicos. Non temos nada en contra das enerxías renovables, pero entendemos que nunca poden estar por diante os intereses das empresas nin os intereses do que poden ser unha suculenta cantidade económica que pode entrar no Concello no concepto de licencias ante a calidade de vida e o futuro do Concello de Outes. Por eso é a razón da ausencia desta moción. Bueno, ten algo que decir non sei por que temos que votarse de urxente ou non sei a diferencia que hai de urxencia entre hai unha semana e agora nos abstemos no tema. Non vai variar, está intervindo o señor Partido Popular. O Partido Socialista, ten algo que decir? Non. Vamos a ver, non. A ver, vamos a empezar por donde temos que empezar, por la ausencia. Sinceramente, non me parece, non nos parece, en nome do grupo de goberno, esta maneira adecuada de actuar. Sinceramente, con todos os respectos, os que estén todo dereito a presentar esta moción de urgencia.
porque a ausencia era a mesma hai unha semana que hoxe. Vostede nos di que tomemos tempo para definir unha posición. Bueno, é unha cuestión que temos que determinar nós e teremos unha posición. Ahora, vostede o que nos está aquí é instando a que nos posicionemos sobre algo que non coñecíamos a súa moción. É unha moción que puderon presentar a semana pasada, que, repito, era tan ausente como hoxe. Entón, a min parece que esta non é unha maneira adecuada de actuar cun goberno que, ademais, foi transparente sobre esta cuestión, que informou xa hai máis dun mes os veciños como nunca se fixo antes. Entón, non vou entrar xa nos detalles da asesoría xurídica, pero depois é unha pregunta, contestareina, que vostedes fixeron hai un mes. Pero non nos parece esta maneira de tratar de coller a contrapé no último momento ao goberno sobre esta cuestión. Sinceramente non nos parece adecuado. E por ese motivo, non por outro, non porque non estamos de acordo no fondo das cuestións que mesmo vostedes plantearon, que podemos estar de acordo. E que cando toque, o mellor é hoxe, cando toque, as faremos públicas e extraeremos se necesario este pleno, vale? Pero non nos parece esta a maneira. E como non nos parece a maneira, creemos que non se debe debatir isto hoxe neste pleno, porque nós non coñecíamos hasta ahora mismo esta moción. E eu creo que esta non é a maneira de actuar. Entón, sendo isto así, nós, como temos que votar inicialmente a ausencia, íamos a votar en contra desta ausencia. Da ausencia, non, repito, do fondo da cuestión, e eu entendo perfectamente como así trasladarei as preocupacións dos vecinos ao respecto destes proxectos. Pode intervir? Sí, pode intervir. Recalco que a ausencia ven dada polo feito de que os representantes das empresas siguen a traballar, de que vostede ofertou unha asesoría xurídica fai máis dun mes nunha charla que fixo nas parroquias e que fixo mismo aquí no local social da Serra de Outes. Esa asesoría xurídica a día de hoxe non está a disposición dos veciños. Esa é a ausencia da moción. Creo que ante unha lei parte da Xunta totalmente injusta, que se pon de parte das empresas e de costas aos veciños e aos cidadáns, o único recurso que lle quedan aos cidadáns é acadar ou conseguir o apoio do goberno local. Pero sabes que para usted tampouco é urgente ahora mesmo. E ainda pensando, podemos facer un receso, se usted o cree pertinente. A moción está redactada de xeito concreto e de xeito conciso. Se usted o cree convinte, facemos un receso, poden lela, poden estudiar os puntos e contestala. É necesario actuar xa. Non podemos permitirnos que pase outro mes. Reitero, esta moción puido ser presentada a semana pasada. Nós, non hai ningún tipo de problema, esta moción que é presentada vai-se debatir no vindeiro mes, a menos que aquí se aprobe o xeito. Pero, repito, nós non creemos que este sea o xeito de funcionar, o xeito adecuado de conseguir o posicionamento deste pleno. Non o creemos, non o creemos. Perdemos e despois, non perdemos nada. Despois aclararei e responderei a pregunta que ustedes a fixo no pleno pasado sobre a asesoría xurídica. E vamos a proceder a votar a ausencia. Votos a favor da ausencia desta moción. Abstencións. Votos en contra da ausencia desta moción. Aceítase a ausencia desta moción por votos en contra do votos en contra do compromiso, abstención do Partido Popular e votos a favor de negar e PSOE. Esta moción queda presentada e será debatida. Entón será tarde. Bueno, se usted considera que é tarde, pois... Está en xogo a calidade da vida de moitos veciños. Non imos entrar en debate, non imos entrar en debate. Moi ben. Era tan tarde hoxe como a semana pasada. Non. Bueno,
Seguimos. Non hai ninguna moción de urxencia máis, verdad? Ben. Moción do Partido Popular sobre as obras da Avenida de Santa. Ben, teño tempo, non? Sí. Ben, pois esta moción trátase da reclamación ante a Diputación Provincial da Coruña para o comezo das obras de urbanización da Avenida de San Cami. Ao finalizar a legislatura que foi do ano 2011 ata o 2015, o Goberno de Outes naquele momento considerou da Diputación Provincial da Coruña, gobernada naquele momento tamén polo Partido Popular, que este organismo aprobara unha moi necesaria intervención no núcleo da Serra, concretamente a humanización da Avenida de San Cambio, que forma parte da estrada provincial de P5604. Unha obra que tamén incluía unha actuación máis pequena en volumen preto da igrexa de San Cosme. Pois ben, esta obra foi licitada en outubro do ano 2015, está gobernando a Diputación por o PSOE e máis o Bloque, e foi adxudicada en maio do 2016. Posteriormente, comenzouse a actuación pola parte de San Cosme, e antes de que empezaran os traballos na Avenida de San Cambio, a Deputación e máis a empresa contratista tiveron certas discrepancias que levaron a que se disolvese o contrato. Pois, dende aquel momento, o anterior goberno municipal fixo innumerables chamadas e peticións á Deputación para que se lle dera unha solución ao problema e que as obras paralizadas foran postas de novo en marcha. Porque se no ano 2015 tiña falta de arreglar a Avenida de San Cambio, pois, co paso do tempo, esa falta era moito máis prevenitoria. Bueno, pois o certo é que non obtuvemos ningún resultado, máis que boas palabras, promesas incumpridas. Xa nombrando o ano 18, nunha xuntanza co presidente da Diputación, con Valentín González Formoso, pois dixúsenos que se iba a redactar outro proxecto e que estaría rematado a finales do ano 18 e que a principios do 19 pois que se iba a sacar de novo a licitación desa obra e que poderían estar comenzadas as obras no mes de marzo. E a día de hoxe nós non vemos que esas obras estén en marcha e tampouco temos constancia de que se sacaran a licitación. Por lo tanto, propoñemos un acordo a este pleno que di o seguinte, que o Goberno Municipal de Outes faga as xestións necesarias ante a Diputación Provincial da Coruña para que esta obra, a humanización da Avenida de San Cambio, sexa levada a cabo de forma inmediata. Moi ben. Ten a palabra portavoz, o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, nós imos a votar a favor porque era algo que tamén tínhamos pensado presentar, entón, neste caso presentou antes o Grupo Popular, por lo tanto, obviamente non imos votar en contra. O que sí que habería que mirar, ainda que en principio se está en trámite a nova contratación da obra, é se se pode actuar de alguma maneira, de maneira conxunta ca Deputación, para paliar os desperfectos máis notorios que ten esa obra nestes momentos. Pero, en principio, non está todo. Moi ben, ten a palabra o representante do Partido Socialista. Partindo da premisa que a urbanización da Avenida de San Cambio foi unha obra xa aprobada e licitada no ano 2015, como dixo a portavoz do Partido Popular, e visto que o anterior goberno do Partido Popular non foi quen de conseguir a reanudación das obras falando cos estamentos pertinentes, nós faremos o que estea nas nosas mans para axudar o goberno local a levar a cabo ditas xestións. De todos os xeitos, volvo a insistirle ao novo equipo de goberno e recordo as súas propias palabras que non repito erro da última urbanización aprobada. Intenten facer as obras con sentido, obras integrais. Por todo isto, nós imos votar a favor e imos poner todo o que este na nosa mão para que isto se dé. Moi ben. Bueno, a moción o que inste ao Goberno Municipal a facer as xestións necesarias ante a Diputación Provincial para que esta obra comece de inmediato.
Simplemente aclarar a cuestión, esta obra da Deputación. O goberno local pode velar e pode velar polo proxecto, unha vez que coñece o proxecto, pero a obra executa a Deputación e contrata a Deputación. Non son obras que execute o goberno municipal. Dito isto, nos imos votar a favor desta moción, ainda que xa, evidentemente, o que vostedes piden só estamos facendo. Nós temos unha reunión o 7 de setembro con José Manuel Pequeño, que é o responsable da área de vías estradas na Deputación da Coruña, e un dos puntos, senón o primeiro que comentamos e que por que preguntamos é sobre o estado da actuación na avenida de San Cambio. Bueno, os problemas a vostedes se referiron a eles nos últimos 4 anos. O que nos informou é que, previsiblemente, e digo previsiblemente porque estaba pendente de determinados informes jurídicos, digamos, de resolver determinados matices jurídicos. Esta obra, igual que outras que estaban no mesmo estado, se levaría a aprobación no pleno de Deputación entre outubro e novembro deste ano. E a partir de aí, como vostedes saben, iniciaríase o proceso de licitación da mesma. Estes son os tempos dos que estamos a falar. Nós, evidentemente, faremos seguimento da tramitación desta obra, como non podía ser de outro xeito. Estudiaremos o proxecto, en calquer caso, agardamos que sexa un proxecto integral, porque, bueno, esperemos que sí, que non sea algo moi mal feito, porque, claro, retrasalo aínda máis sería un problema grave. En calquer caso, sí que estudaremos o proxecto, estaremos atentos a todo o proceso e faremos a xestión necesaria para que esta obra chegue a seu fin o antes posible. Non sei se ten algo máis que dicir. Bueno, entón, votos a favor da moción do Partido Popular. Apróbase por unanimidade. Ben, seguinte moción. A seguinte moción do Partido Popular para a inclusión de diversas actuacións no Plan Provincial 2020. Cando queira. Ben, pois o coñecemento da situación das infraestructuras nas parroquias do Concello, así como as necesidades e as sugerencias que nos fan chegar cada día aos veciños, lévanos a creer precisa a inclusión de diversas obras en diferentes núcleos do Concello no futuro Plan Provincial Post-Plus 2020. Sabemos que hai moitas actuacións que tamén son necesarias, pero tamén somos coñecedores das limitacións dos recursos económicos deste plan e propoñemos as seguintes actuacións: acondicionamento do camiño de Oroña a Couso, pavimentación interior en Cabanamouda, pavimentación da Praza de Valadares, pavimentación do camiño do Miraxo en Estaio, pavimentación interior do núcleo de Viro, pavimentación interior en Brión de Riba, a zona para baixo da praza, porque a outra xa está prácticamente acabada, o sanamento de Quintela e de Ousesende, o ensanche e acondicionamento do vial entre Pío e a Fonte e entubado do camiño da Fonte en Cuns, o acondicionamento do camiño de Rodeiro a Lourido dende o cruce de Fonte Mourente ata Pedrolo, o acondicionamento da estrada de Lantarou ao Alto do Cruceiro, o acondicionamento da pista do Formigueiro de Baixo a Esparrapa, o acondicionamento da pista de Villarrigo hasta Fonte Carrocido, o acondicionamento interior en Canto, desde a Casa do Carabinero ata de Caetano, o acondicionamento da estrada de Rodeiro a San Lourenzo, incluído a consolidación da ponte sobre o río Tins, o acondicionamento da rúa Doctor Esperante, o acondicionamento do camiño dende a Xeral ata a Casa de Pallón en Campeiro da Riba, o acondicionamento dende a ADP 3404 en Lantarón ata a ADP 4502 pola Ponte das Pesqueiras, o acondicionamento da pista de Ousesende a Díscolos Outinhos, a pavimentación dos interiores de Dis, o acondicionamento da estrada de San Lourenzo a Mastentán, o acondicionamento da Rúa da Braña no Conchido, o acondicionamento dende o cruce de Quintela ata a ADP 5604, o acondicionamento da Rúa da Lagoa dende a C550 ata o paseo marítimo por diante do Hostaleiro de Amado no Freixo, e o acondicionamento do camiño da Portela a Riballeira en San Cosme.
Entón, estas son as actuacións que consideramos que deben ser incluídas neste plan provincial de obras servizos, e o acordo que propoñemos ao pleno é que o Goberno Municipal inclúa no plan provincial de obras e servizos da Diputación Provincial da Coruña, o POSLUR 2020, as actuacións antes referenciadas. Vamos a ver, rematou vostede? Sí. Sobre o contido desta moción, estou dando a palabra. Nós queríamos facer as seguintes puntualizacións. Vamos a ver, como vostedes saben, e como sabe este pleno, como sabe tamén, seguramente, moita xente que estamos aquí con nós, o Goberno Municipal iniciou un novo método, unha nova maneira de actuar a hora de deseñar o plan de obras e servizo e outros... A ver, por favor. A hora de deseñar as actuacións en materia de investimentos e, por tanto, os plans de obras e servizos, na medida en que estes son unha ferramenta fundamental para os investimentos, sobre todo en investimentos viarios, pero non só, en outras infraestructuras do concello. Esa metodoloxía, ese método, consiste en ir parroquia por parroquia de forma transparente, escoitando a xente, dándolle contas das actuacións que ten o concello previsto facer e escoitando as súas propostas de cara, justamente, ahora a recopilalas, estudalas e elaborar os plans de actuacións non só deste ano, senón seguramente de anos vindeiros. Creemos que isto é unha maneira moito máis democrática, moito máis transparente de actuar. Claro, o que vostedes plantexan, e non estamos dicindo que non sexan as obras que vostedes plantexan importantes, que seguro que son, pero consideramos que agora mesmo nós temos unha información moito máis completa na medida en que fixemos reunións en todas e cada unha das parroquias, recollemos unha lista que poden atraer impresa, pero unha lista de varias follas, e que con esa información moito máis completa, moito máis rica, entre todos, este pleno tamén, poderíamos facer unha proposta a incluir no post-2020 máis acaída, máis afinada, máis acaída ás necesidades do concello. Por tanto, eu o primeiro que me gustaría era pedirle que reconsideraran simplemente os términos do acordo, que en vez de que o Goberno Municipal inclúa no plan de obras e servizos de 2020 as actuacións referidas, que teña consideración a proposta realizada, pero non para incluir, que ao final, claro, de outra maneira, que se nos fan o plan todo, pois os outros tamén igual temos que propoñer algo en relación e tendo en conta a riqueza dos inputs da información que nos deron os vecinos. Entón, se eso cambia, se eso muda, non hai ningún problema en votar a favor desta moción, polo menos pola nosa parte. Agora, se vostedes o que nos digan que ten que incluir esta sí ou sí, e depois as súas vayan metendo cando poidan, bueno, non queremos que eso sexa adecuado. Eu non sei se vostedes están en disposición de reconsiderar simplemente os términos do acordo e sin ser un poquinho menos taxativos a hora de que se inclúan ou non esas obras. Non sei se vai dar a palabra aos outros grupos. Pois podolle dar a palabra aos outros grupos, pero se casi, como lle estou pedindo unha consideración. Bueno, nós, estas obras tamén son froito de contactos cos vecinos, non as inventamos nós, para empezar. Creemos que é unha relación bastante coherente coa realidade do concello, son todas necesarias, e algunha delas incluso xa están valoradas porque non tuveron cabida no anterior plan do ano pasado, deste ano, perdón. En tanto que di vostede que son moitas obras, pois realmente non creemos que o post-2020 vai a quedar hipotecado con estas actuacións. Estas son 24, pero a falta de unha valoración concreta hai que ter en conta que moitas delas son actuacións pequenas e de pouco custe, deixando suficiente marxe de actuación para que podan incluir máis obras ustedes e máis os demais grupos da oposición. Tamén quero decir que as obras non son nosas, nin vosas, nin de ninguén, as obras son dos vecinos, e son para os vecinos e para o beneficio dos vecinos. Aquí non pintamos, pero non son as nosas obras, son as obras dos vecinos.
En canto ao número de obras, quero dicirlle tamén que no Porteza Nova había 55 actuacións, é dicir que non esquezan que o valor deste POS foi aproximadamente de 900.000 euros e nós estamos seguros que a suma de todas estas actuacións que nos propoñemos non chegará nin por asomo a esa cantidade, que poderán vostedes e máis os outros grupos propoñer moitas máis obras que, sin dúbida, serán moi necesarias. Bueno, nós creemos que estas obras non é moi convite deixalas para un plan posterior, posto que sabemos que vanlle, desde que se aproban hasta que se executan, vanlle a pasar por menos 2 invernos por arriba, que seguro teñen falta, pois igual que a Avenida de San Carlos, pois un seguro e outro casi que seguro tamén. Van a ter máis falta ainda. E o único que se conseguiría, pois poñer dúas, sería que se deterioraran máis, e iso levaría a un maior custe da execución. De todos os xeitos, poderíamos cambiar a redacción do acordo desta moción añadindo que outros plans ao pós-2020, sempre e cando o Goberno se comprometa a que, en calquera dos casos, todas as obras que hai nesta relación se executen no mesmo prazo que as do pós-2020. Entón, si cambiaríamos o texto do acordo. Estamos non outros pós de outros anos, non? Non, noutros plans, entón cambiaríamos o texto, senón pois manteríamos a moción tal como presentamos. Ten a palabra o representante do grupo do BNG. Bueno, eu antes que nada quedamos por ver como recollen as demandas ou algunhas demandas dos veciños e outras, sin embargo, pois non se teñen en conta, que son importantes. Con respecto á moción que presenta o PP, nós xa deixamos, claro, no pleno anterior, creo que foi, que non íbamos a aprobar ningunha obra que non conlevara unha actuación integral ali onde fora necesario. Nós o de hormigón para todos este ano e dentro de 2 anos outra vez, pola nosa parte non vai ser aprobado. Estamos cansados de escoitar como se humanizan as carreteras e as ruas no centro daqui da vila, mentras nas aldeas se tira conglomerado e sin as correntías das chuvias impedindo que os veciños podan camiñar e non teñen nin siquiera saneamento en moitos dos lugares. Entón, polo mesmo, vamos a absternos nesta proposta. Non nos opoñemos á mellora das condicións dos viais, pero non nestas condicións. Ten a palabra o representante dos socialistas. Desde o Partido Socialista entendemos que o equipo de goberno a estas alturas debe ter, como usted decía, perfecto coñecemento das necesidades de pequenas obras no concello, porque levan feito unha serie de reunións polas aldeas nas que supoñemos que unha vez escoitados os veciños irán facendo vostedes previsións para que chegado o momento non teñan que improvisar, senón contar coa aval dos interesados, que son os propios veciños. Poden coincidir, non digo que non, coas do Partido Popular, seguramente moitas delas. Presentan unha moción, xa digo, poden coincidir ou non, non o sabemos, pero estamos dispostos a estudiar. Nós seguramente leváramos outra proposta, pero imos esperar a ver o que nos propón o Executivo local e, de momento, ímonos a abster nesta moción. Moi ben, eu simplemente suscribo o apuntado e pola razón que acabamos de comentar nos imos a votar en contra, non porque moitas das actuacións que aquí se incorporan non vayan seguramente a estar incluídas tamén no plan que presentemos ou que logremos entre todos, non por iso, senón porque creemos que
unha vez que iniciamos un novo método que creo que nos dá unha información moito máis rica para elaborar o plan de obras e servicios e todas as actuacións en materia de investimentos, debemos ser, evidentemente, consistentes con ese método. Por tanto, votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, abstencións. Penso que decae a moción, neste caso, na que pasa empate, se non me equivoco, polo voto de calidade do presidente da Cámara Municipal. Seguinte moción. Moción do Partido Socialista sobre as obras urxentes na escola, no local social de Vila do Monte. Ten usted a palabra. No Concello de Outes, as escolas de ensino primario nas aldeas eran primordialmente todas públicas, salvo aquelas clases que alguén poñía na súa casa cobrándolle algo aos pais dos rapaces. Estaban repartidas polas aldeas donde se concentraban os escolares dos núcleos máis cercanos. Normalmente eran inmobles alquilados onde tamén vivía o mestre ou a mestra. A escola que nos ocupa era dos propios vecinos e foi simbólicamente cedida ou vendida ao Concello para que se impartiran as clases neste centro. A mediados dos anos 70 levouse a cabo a concentración dos alumnos nos centros da Serra e do Concello de Ró, quedando ainda algunha escola unitaria nalgúna aldea que hoxe non teñen actividade como tal por falta de alumnos. Unha destas escolas de aldea é a de Vila do Monte, na parroquia de Valadares, e que os veciños seguen utilizando para facer xuntanzas, reunións periódicas e algunha que outra festa. Tamén teñen direito a ela. O problema con que se atopan é que, ademais de unidades e boteiras, teñen o teito apuntalado e calquera día vento de abaixo e cae nunha morea, co risco de que non quede aí a cousa e poda suceder unha desgracia. Supoñemos que o equipo de goberno está ao tanto da situación deste edificio e que, tal como está, non é operativo para a finalidade que pretenden os vecinos. Polo dito, o Partido Socialista de Outes solicita que o Pleno da Corporación habilite unha partida económica urxente ou que as xestione con outras institucións para que se fagan as reformas necesarias na dita escola da forma máis urxente posible, para que os vecinos e as asociacións representadas que ali se xunten teñan a seguridade de poder reunirse e darlle o uso que acostuman sin riscos para a súa propia integridade. Quero facer unha puntualización porque sei que hai un plan das posibles obras. Hai tres cousas que son moi urxentes. A necesidade do teito da cuberta, que dicimos que está apuntalada, poñer as portas e as ventanas, que están metendo moita agua para dentro, e tratar o que é a fachada pola mesma razón. O resto do que sería a obra que xa teñen conocemento podría quedar para máis adiante outra actuación. Pregunta vostede. Bueno, o grupo de goberno vai votar a favor desta moción. Efectivamente, como vostede dixo, coñece perfectamente o estado no que se atopa esta escola, este local social, que ademais agora ten un uso moito máis intensivo, na medida en que hai unha asociación e que hai os vecinos que están facendo moitas actividades e son moi activos no uso desta instalación, e creemos que efectivamente hai que actuar con urxencia. Entendemos que habería que estudar unha actuación integral. De feito,
xa sabemos, os veciños presentaron un proxecto fai pouco no Concello para unha actuación, unha mellora integral desta escola. É certo que é un proxecto moi ambicioso, un investimento ambicioso, por iso tamén nos parece razonable actuar de alguma maneira tal como se desprende do que vostede propón, non? Naquelo que é máis urgente, naquelo que é máis necesario, non? Non sei se nesas cuestións concretas se parece ben que iso tamén vai estar sometido a un estudio técnico, vale? Pero posiblemente sexa así, posiblemente atende a estes problemas que vostede apuntou, perdón. E, por tanto, vamos a intentar, pola vía que sexa, ben polos recursos propios, ben polos recursos conseguidos con outra administración, actuar de inmediato o antes posible na escola de Vila do Monte, se así se aproba neste pleno. Que ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nós consideramos que isto sería unha fase máis das actuacións xa iniciadas neste local. Consideramos que agora é precisa unha actuación necesaria, sobre todo para evitar riscos para os usuarios, pois de ser levada a cabo. Votaremos a favor desta moción, non como vostede acaba de facer hai escasos 10 minutos, que porque nós estamos sempre a favor de calquera obra que poda beneficiar a calquera veciño de outros. E vostede, coa súa abstención, acaba de impedir que se fagan 24 obras que iban a ser moi beneficiosas e que iban a mellorar moito a vida dos veciños de Outros. Pero, bueno, nós non actuaremos así e votaremos a favor da súa moción. Ten a palabra o Grupo Nacionalista Galego, despois se contesta se quere. Dende o BNG, vamos a votar a favor desta proposta do Partido Socialista, xa que tamén tínhamos pensado presentar algo polo estilo. A Escola de Vila do Monte está nunhas condicións que precisan unha actuación urgente, sobre todo no tema dos tellados, xa que en calquer momento, como ben apuntou o compañero Tono, pode caer abaixo. máis alá de que en futuras fases se vaya adicendando outras características do inmoble, non me parece que teña nada que ver coas propostas que puxo anteriormente, porque pensa que isto é algo urgente. Así que non vou a votar. O representante do Partido Socialista quere engadir algo? Quería comentarle a señora Molinos que é importante me sento sendo un solo, porque a culpa de que se lle veña abaixo ou de que se viñera abaixo a moción que presentaron do Partido Socialista en un dos máis grupos do goberno. Eso pareceme importante. Estou aquí para anos, sí, señor. Agradezo yo de verdade. Bueno, pois... Non de vostede solo, pero está falando con vostede, Bueno, non entramos en diálogos, queda raro. Votos a favor da moción do Grupo Socialista. Apróbase por unanimidade. Ben, non hai máis mocións e pasamos a rogos e preguntas. Temos, se les parece, votamos por rogos. Temos tres rogos presentados por escrito no seu debido momento por parte do BNG. Poden vostedes dar lectura ou... O primeiro é con respecto ás actuais portas do centro de saúde. Son unha barreira arquitectónica importante para as persoas maiores e para aquelas que teñen a mobilidade reducida, posto que é moi difícil ahora mismo acceder ao centro. Co cal rogamos que se actúe de urgencia e se sustituan as mesmas, con unha porta automática, con un sensor e... Se me permite, rogo non contestan, pero sí que este edificio pertence a Xunta de Galicia o Sergas, o Concello, por tanto non pode actuar nel. Poderá, en todo caso, instar ao organismo pertinente a que faga, pero nós non podemos actuar no edificio que non é noso. Simplemente queda matizado, si me parece.
En aras de continuar a aumentar a transparencia institucional do noso Concello, creemos que é conveniente a publicación no apartado web do Concello das actas dos plenos, así que é outro rogo que metemos, que se considere o facer públicas na web as actas dos plenos. De novo, se me permite, ainda de non alugar a preguntas, isto xa está publicado, están publicándose xa dende aí, e por lo menos ahora de forma moito máis visible, é un apartado de transparencia que está en activo, é certo que dende esta semana, dende principios, están publicadas as actas dos plenos. E o terceiro e último é que na unha demanda de moitos veciños do Concello que na actualidade non existe ningún areal habilitado para acceso a mascotas no noso Concello. Creemos que para mellorar esta opción o mellor sería habilitar o areal da Vitareira, a praia que se topa xusto na beira do Medio. Rogamos que se fagan os trámites pertinentes para habilitarla para este uso. Moi ben, tomamos nota de todo este robo. Ten o Partido Popular algún robo oral? Sí, temos varios robos orales. O primeiro robo é que o camiño que vai xa dende a Raquiña a tomar está cheo de maleza e rogamos que se desboce canto antes para que as persoas que queran acceder ao mar que podan facelo con máis facilidade. O segundo vai na mesma liña, que é o camiño que vai dende a Igrexa de Ró ata a fonte de San Xoán, que está intransitable, rogamos que se recente canto antes tamén. E o terceiro robo é que as agaceras no Freixo, sobre todo na zona de Siabo e máis no Varadero de Camposas, presentan un estado lamentable, sendo invadidas pola maleza de moitos tramos, e o mesmo sucede tamén no cruceiro de Ró, que leva desde o cruceiro ata a Igrexa, e máis a saída de Viro ata o colexio. Entón, pois, rogamos que se limpen tamén. Ten o Partido Socialista tomamos nota deste robo. O Partido Socialista é un robo, pero copiouse. como son as cousas que hasta estamos de acordo co Partido Popular, sí, porque era a maleza justamente no Freixo antes de volver o cruce hacia o muelle. Entonces podemos estar de acordo en moitas cousas tamén. Xa non lo repito porque fago ben o robo que fixo o partido. Quedan entón doblemente referidos eses robos referidos a limpeza de estas vidas robas. Temos un robo oral. Desculpade. Sí. No pleno anterior xa metemos como robo que se procederá á retirada de todos os enseres, contenedores, marquesinas que hai na beira no entorno da edade aquí da serra. Siguen ali, un mes despois. Rogamos que procedan a retirada. Queda... tomamos nota dese robo. Agora pasamos ás preguntas. Se les parece, vamos a contestar en primeiro lugar as preguntas que quedaron pendentes do pleno anterior. Eran 3 preguntas. A primeira delas, unha formulada por Venera, tal como está recollida na acta, di así: en que consiste a asesoría xurídica que está a prestar os veciños en relación aos temas dos parques eólicos. Se prevé prestar, entendemos, non? Bueno, a asesoría xurídica que se vai a poñer en marcha, que se vai a prestar aos veciños afectados polos parques eólicos. Estivemos nas últimas semanas xestionando o acordo con esa asesoría. Evidentemente, calquer tipo de servizo que oferte o Concello ten que pasar os trámites. Ainda non nos pasou todos, entre outros trámite de contratación efectiva, porque hai que encaixarlo orzamentariamente, entre outras cousas. Pero xa hai un acordo verbal coa empresa
que o vai a facer, que se chama, por certo, Calixto Escariz Abogados, bueno, teñen sedes en toda Galicia, e o que temos acordado hasta por o momento, esta asesoría vai se prestar previsiblemente en dúas fases. A primeira vai consistir nunha charla informativa sobre a tramitación administrativa do parque, dos parques, mellor dito, é dicir, todo en que estado está e que fases van a vir, en que momento hai que actuar cando se hai que actuar. Algo do que nós, cando demos as charlas, xa informamos, pero evidentemente non contábamos coa información e o coñecemento xurídico, o que conta evidentemente este gabinete, que ademais ten feito esta labor en outros casos, en concreto para o caso do Concello de Mazaricos. Esta mesma asesoría comprometese a facer o seguimento no proceso de tramitación ata a información pública, vale? E tamén a dar información sobre a formalización ou información definitiva sobre os eventuais contratos que a empresa ou os veciños que si o consideren queiran facer coa empresa, como xa fixeron algúns. En segundo lugar, a segunda fase do asesoramento consiste na redacción e presentación das alegacións que cesen de todo tipo diante das institucións permanentes. Evidentemente, estas alegacións só se poderán presentar se entendemos nós unha vez estea en información, aberto o prazo de información pública dos proxectos. Por agora non está, por agora non se coñecen os proxectos, coñécese determinadas localizacións que son inexactas, por certo, e hai unha información previa, pero a información máis fidedigna tenémola cando se presente a información pública os proxectos. En ese momento é cando a segunda fase da asesoría xurídica, que consiste en que calquer veciño, calquer colectivo o Concello queira presentar alegacións contra o parque, contra determinado tipo de cuestións ou de localización, ou para mover, ou para cambiar, ou para anular, ou para o que consideren oportuno, esas alegacións se van poder presentar e se van poder presentarse, se quere, coa asesoría xurídica do Concello. En isto consistirá a asesoría xurídica. Iso é o que temos falado, repito, con este gabinete. Pero cando está previsto que empece a facer? Pois, mire, con isto remato, porque senón... Nos isto recibímolo a principios desta semana. Anteriormente, saben algúns veciños que viñeron a outras cuestións e nos informamos de a proposta que presentara este gabinete era unha proposta que excedía os custos que nós poderíamos asumir, reformularla, e chegou a principios desta semana. Entón, canto antes, eu podo dicir, canto antes, o primeiro que imos facer é unha reunión informativa, pois mesmo creo que sería adecuado que o goberno falara con os veciños para ver cando consideran oportuno os veciños, cando lle debería ben, a que hora, por exemplo, e cando lle debería ben ter esa reunión informativa. Se pode ser a semana que ven, será a semana que ven. Se pode ser a semana que ven, será a semana que ven. Esta é a primeiro que entendemos que hai que facer, unha reunión informativa, pero con un asesor xurídico. E a partir de aí, os pasos que antes se nada. Usted é consciente de que hai veciños que as empresas se repartiron os contratos, asinan os contratos? Quero rematar con isto. Son consciente porque xa se repartiron hai meses. Non a semana pasada. Por eso a ausencia. Bueno, non imos entrar outra vez nese debate porque a ausencia é, repito, non imos entrar. Pero queda claro, a información o do asesoramento xurídico. Espero que quede claro. Seguinte pregunta que quedou sin contestar. En este caso son dúas do Partido Socialista. A primeira delas refírese se vai facer algún seguimento dos vertedores non controlados para limpalos e intentar que non se continúe a realizar.
vai a responder esta pregunta a concelleira, a tenente alcalde, encargada de medio ambiente. Bueno, o problema dos vertedoiros incontrolados é, como todos ben sabemos, un grave problema de falta de civismo. Bueno, a nosa intención é, en cada un dos casos, estudiar, en cada un dos casos que teñamos constancia, claro. Nós non nos vemos todos que non estamos en todos os sitios do Concello, non somos ubicuos. Entón, en todos os casos nos que teñamos constancia, intentaremos buscar a mellor solución. Nos casos en que haxa ocupación de espacios e vías públicas e non se coñeza o origen dos residuos aí depositados, pois botaremos man do recentemente estrenado servicio de recollida de voluminosos para ir limpando os lugares. E, bueno, nos sitios máis grandes, pois intentaremos tratar de disuadir a xente, pero, bueno, sabemos todos que non é fácil, porque imos anunciado que hoxe se empezaba a recollida de voluminosos. Xa sabemos que nun camiño en Vendimón, este fin de semana, un veciño foi con remolque e tirou ali cousas. Un sábado estaba aberto o punto limpo, podía haber ido ao punto limpo. Non... Bueno, rumores de que foi, non sei como. Non sei se dá algo a decir representante do Partido Socialista. Sí, teño que decir que non sabemos de todos os puntos que hai, eso permíteme a que con urgencia se aproban a APP famosa. Estamos de acordo, si ao millor había que facer outro tipo de actuacións, incluso advertencias de multas para disuadir a xente, que sabemos todos que o auxilio ao final é máis disuasorio ao mellor que decir que ten un punto de limpo. Queda contestada toda. E a seguinte pregunta fai referencia era a seguinte: pretos a setembro, o Goberno vai asoicar con becas, bonos de transporte análogos a alumnos que teñen que mobilizarse, desplazarse, entendemos, a Santiago. Sí, vamos a facer, hai unha partida habilitada para iso e próximamente abrirase a convocatoria para esta finalidade nas vindeiras semanas para ser pública. Pois estou... Non está ben. Ben, temos agora outra pregunta. Bueno, ahora imos a por as preguntas presentadas por escrito no seu debido momento. Sí, vamos a por as presentadas por escrito, as que temos que contestar, as que se presenten oralmente, as preguntas orais, non temos que contestalas hasta o pleno que seguinte. O Partido Popular ten unha pregunta formulada por escrito, presentada por escrito. Se quere vostede facer lectura da mesma, pode. Sí. Bueno, o día 31 de outubro deste ano finaliza o prazo de justificación das actuacións correspondentes á subvención de 36.932,10 euros exactamente, concedida ao Concello de Outes polo Fondo de Compensación Medioambiental para o ano 2019. O anterior goberno opouse de tramitar e de distribuir esta subvención en varios conceptos. Un deles era a contratación dunha brigada medioambiental, outro a adquisición de contenedores a un mini punto limpo e outro era a instalación de varias sillas para a ubicación agrupada dos contenedores, de varios contenedores. Sabemos que a brigada se foi contratada, pero non vemos na rúa ninguna das outras dotacións aprobadas e, por tanto, facemoslle a seguinte pregunta: en que punto está o proceso de execución dos outros dos conceptos e cando se prevé que estean rematados para poder ser justificados que os vecinos poidan disfrutar? Vai tamén responder a pregunta a concelleira de Medio Ambiente. Bueno, como ben dixo a señora Molinos, a brigada xa foi contratado o 23 de xullo. Durante os meses de xullo e agosto estuveronse solicitando varios orzamentos, tanto de contedores como de minipuntos e illas.
E agora mesmo están xa os pedidos realizados e estamos á espera de que as empresas entreguen os produtos. As illas previsiblemente quedarán instaladas en un par de semanas ou 3, o mini punto tamén en 3 ou 4, e os contenedores teñen un plazo de entrega un pouco máis longo, pero sobre unhas 4 ou 5 semanas esperamos que estén aquí, pero que esperamos que, bueno, pensamos que todo estará en orden dentro do plazo de justificación da subvención. Sí, son 5 semanas aproximadamente. Ben, xa, queda contestado? Vale, temos dúas preguntas formuladas ou presentadas convenientemente o día de onte por parte do BNG das que podemos ter na fonte. É ben coñecido por toda a veciñanza a perigosidade da curva que rodea a fachada principal da igrexa parroquial de Outes. Esa curva, carente dun mínimo de visibilidade, resiste un tráfico importante como para seguir carecendo de algún tipo de medida preventiva, xa son semáforos, lomos reductores de velocidade ou outros. Ten o Goberno pensado actuar ao respecto e, de ser afirmativa a resposta, que pretende facer e cando se prevé implementalo, a espesa tamén de que teña que negociar con outras administracións. Ben, de novo, comentar esa estrada, como ustedes saben, é unha estrada de titularidade provincial. Por tanto, nós non podemos facer en principio actuacións directas nunha estrada provincial. Na mesma reunión do 6 de setembro do pasado, o titular de infraestructuras viarias da Deputación, este foi un dos puntos que se tocou, un dos problemas que se planteou. Planteouse porque non só nos termos que vostedes acaban de apuntar, que tamén, senón nos termos de darle unha solución, non diría definitiva, pero integral ao problema de circulación que ali existe, non? Por parte da Deputación, bueno, escoitouse ou como se nota desta petición que nos fixemos, que xa coñecían porque xa se levara no seu momento despois dun acordo deste pleno xa hai varios anos no mandato anterior e fixeronse unha serie de xestión, entre elas, por certo, estudar a posibilidade de derrubar a casa agrícola. O problema xa que nos enfrontamos, xa fixemos unha xestión que preguntamos sobre esa xestión, é que ese é un ben inventariado por parte do patrimonio na Xunta de Galicia e por aí non se pode actuar. Entón, nós en calquer caso imos a insistir e a pedir á Deputación que busque unha alternativa. A alternativa, se pudera ser integral moito mellor, pois algún tipo de circunvalación é moi costoso, sabemos, non vamos tampouco a... E seguiremos insistindo na cuestión da sinalización. Na cuestión da sinalización, nós temos que dicir que lle planteamos non só aí, senón en outras travesías de estradas da Deputación, porque temos cantidad delas, San Cosme, temos Encando, temos esta de Outes, temos varias, non? Boel, etc. E dixemos, temos un problema de seguridade porque iso foi o que nos trasladaron os vecinos. Teñen, ou nos plantean que eles teñen un problema para, por exemplo, poñer os lomos que vostedes indican ou outras medidas semellantes. A mí parece surrealista, pero parece ser que o tráfico a nivel de Madrid non lle permite facelo e non se pode facer. Nós, en calquer caso, imos a seguir insistindo porque entendemos, como ustedes entenden, que ese é un problema. É un problema. Pero, repito, debeu solventar o titular da estrada. Ben, e a seguinte última pregunta registrada é sobre a situación de abandono do hotel da Beiriña do Mar, situado en primeira liña da Praia de Broña, que deixa unha imaxe completamente negativa do noso concello, aparte de estar nunhas condicións que, bueno, en fin. Ten o Goberno pensado algo para o futuro da edificación? De ser afirmativa a resposta, que ten pensado e cando se pensa cometer? Ben, e evidentemente nós somos conscientes e compartimos a enorme preocupación do estado no que se atopa ese inmóvel. Así tamén manifestamos en numerosas ocasións neste pleno cando estábamos na oposición. E, por tanto, nós o que queremos é evitar e acabar con esta situación de abandono.
justamente, fixemos algunha sesión, fixemos. A primeira sesión que fixemos foi asesorarnos do que podemos facer e en que estado está, porque este estado, do punto de vista da titularidade, ten unha situación complexa, non sabíamos se era un ben que estaba en proceso de ser incautado por algún organismo de loita contra o narcotráfico, parece ser de non, o ben sigue sendo titularidade da persoa que o mercou, da propietaria que o mercou. Por tanto, actuacións que se nos saben, que se nos posibilidades, instar aos propietarios a que o defende, eso é unha das vías. Somos conscientes de que xa algo nese sentido se fixo, pero con escaso éxito. En calquer caso, temos que insistir nesa vía, pero en paralelo nós temos intención de, se non se dan pasos por parte do propietario, ir dando os pasos. Os pasos son complexos, vale? Porque primeiro hai que haber algún tipo de informe que indique en que estado está para nós, declaración de ruína, ruína estrutural, ruína económica. Hai unha serie de conceptos aí que convén aclarar e no caso de que o propietario non actúe, no caso de que o propietario non actúe, actuar nós. E iso é o que estamos facendo. En este momento, o que estamos é recopilando a información, ter un asesoramento correcto para dar, repito, os pasos e que sean pasos firmes. Eu non sei se hai alguma pregunta oral, que reitero, as preguntas orales, como non se presentaron por escrito no seu momento, que era hasta 24 horas antes do pleno, como ustedes saben, serán respondidas no pleno seguinte. Sabemos que non teñen que ser respondidas, pero que non sabemos que se queren respondidas que todo. Primeira pregunta. Sabemos. A Festa da Vitalia foi, dende hai anos, unha ocasión de encontro entre os veciños de Outes, no que se compartía unha agradable xornada de lecer, sendo moi apreciada e exitosa a súa celebración. Cal é o motivo de que non se celebrase este ano a Festa da Vitalia? Seguinte pregunta. O día 20 deste mes publicitouse na página do Concello o anuncio de selección de personal para monitores de inverno, sendo o prazo de presentación de solicitudes de 10 días naturais, o que nos poríamos no día 1 de outubro. E no folleto das actividades de inverno aparece o taller de corte e confección, que comeza o día 1 de outubro, o baile galego día 5 e as manualidades na primeira semana. A data de documento de piragüismo non figura. A nosa pregunta é a seguinte: como se van a dar esas clases que comenzan en outubro se non dá lugar a resolver a selección de persoal para esas datas? Vale. Están as preguntas formuladas, serán convenientemente contestadas no vindeiro pleno. Preguntas orais de unidade, non? Preguntas orais do Partido Socialista? Sí. Dúas preguntas teño. Pensa o goberno local manter as axudas ás comisións de festas parroquiais ou subvencionalas de acordo cos gastos que se medem nas devanditas festas, ou teñen pensado modificar algo desas axudas? E segunda pregunta, podemos saber as razóns pola que se cambiaron os contenedores na Ponte de Afonso do campo da Capela para a Zora? Poderán ustedes saber eso no vindeiro pleno. E con isto remata o pleno ordinario do mes de setembro. Vemos o mes que ven.